Entonces, convocamos a rolda de prensa para falar sobre o polígono de Meis. Unha obra caracterizada por unha parte dela por proxectos dunha certa megalomanía, non? Como presumir de ter o macronudo máis grande do Estado español e un dos máis grandes de Europa, e sigue estando, pues, como a famosa canción dos Talking Heads, como un camiño en ninguna parte, no que a parte central. Entonces, iso, sumado a, sobre todo, a falta de oportunidade de ocupación e utilización de terreos mesmo municipais na parte de Meis do polígono, pois levanos a facer un balance terrible sobre esta situación. E para iso temos a nosa portavoz en Meis e a noso candidato Pilar Samuel Especial. Moitas grazas, Manolo. Mira, imos a facer un percorrido, eu vou a facer o percorrido e un análise, e por último a miña compañera Pili, que foi a que tivo a valentía de votar en contra no 2015 de algo que evidentemente agora non existe. Estamos aquí para facer este pequeno desenvolvemento sobre o desastre que fixo o Partido Popular no Concello de Meis. Como todos sabedes, o polígono de Barromeis é un conxunto industrial situado na confluencia entre os municipios de Barro e Meis e moi próximo a AP9. Na súa saída hacia a AG45, dirección Sanxenxo. En realidade, agora é polígono só de Barro, e como tal aparece xa na página da Deputación de Pontevedra, porque Meis decidiu voluntariamente excluir o solo que tiña neste consorcio. En outubro de 2009, o Consello Rector do Instituto para a Promoción e o Equipamento do Uso Industrial da provincia de Pontevedra, IPESPO, aprobou o expediente de enaxenación de 50 parcelas do polígono industrial de Barro Meis. O 31 de marzo de 2010 prodúcese a firma da primeira empresa que se instalará en dito polígono. Caldererías e Estructuras do Noroeste, Sociedade Limitada. Está nos terreos de Uteracurro. Hai 3 partes do polígono, un pertenece a Barro, outro Uteracurro e o terceiro a Meis. Nestas datas, por parte do Concello de Meis, non se fixo ningún desenvolvemento do polígono industrial máis aló dun intento fantasma, como todos os proxectos deste alcalde, de situar unha planta de produción de enerxía eléctrica con biomasa forestal entre os terreos do polígono e os pertencentes á parroquia de San Lourenzo de Meis no ano 2012. A finais do ano 2011, a empresa Montelimpo presentou unha solicitude para ocupar 15.000 metros cuadrados no polígono industrial de Barro Meis. Nunha asamblea da Comunidade de Montes de San Lourenzo, realizada o 22 de xaneiro de 2012, a Comunidade de Montes decidiu, por unanimidade, ponerse á instalación da planta, porque, citamos textualmente, non aporta postos de traballo, tampouco renda, e ademais que non se lles deu información ninguna ou alguna, nin por parte do alcalde, ni da empresa que o promove, Montelimpo. Non queremos sacar unha comunicación oficial. Temos aquí, incluso, bueno, neste caso, Estado de Galicia, o Comunero de San Lourenzo ponse a instalación dunha planta de biomasa en Meis. Por que isto ten tanta importancia? Porque empezamos a apreciar o modus operandi de sempre do alcalde de Meis. Falta de transparencia, ocultación de datos e, sobre todo, ningún traballo serio para promover a creación de empresas no concello. Esta forma de actuar xa é coñecida por todos os veciños de Meis. Grandes proxectos que se converten en fume antes nin siquiera de coller forma. Tanatorio, piscina climatizada, parque de lecer, parque da natureza, granxa escola ou parque acuático no verán do 2019, entre outros moitos grandes proxectos que só existen na súa fantasía. Aquí queremos facer un pequeno inciso por el problema que hai. En breve vos imos a citar unha ronda de prensa para o do parque acuático. Fixemos unha ronda de prensa o 26 de xaneiro donde nos ratificamos o 100%. Estamos a espera que nas próximas semanas o alcalde recoñeza que non hai parque acuático este verano. Non o hai. En caso de que o alcalde non nos recoñeza, xa daremos unha rolda de prensa e ainda recoñecendo, xa daremos unha rolda de prensa para demostrar que o BNG non solamente non influeu para nada, nin entorpeceu ni nada, porque é un proxecto que é fantasma. O 11 de agosto de 2012 inaugúrase o macronudo de comunicacións de Curro, que deixa Meis con un polígono moi limitado, xa que perdimos preto de 300.000 metros cuadrados de terreo. Este nudo, un dos máis grandes do Estado español, non beneficia en nada a veciñanza de Meis, xa que nin siquiera construíron a autoestrada prometida que ia unir Pontevedra con Vilagarcía. O que falaba Manolo, que temos ali unos viais totalmente cortados, un nudo que nos separa Parroquia en dous,
Un auténtico desastre, vamos. O alcalde non foi capaz de sacar ningún beneficio de semellante obra no noso concello, máis que a perda de terreos. Aínda que fora, como mínimo, exixir o centro de día pactado coa Xunta no ano 2008 para o Pazo do Escudeiro, moi famoso agora, e que coa chegada ao poder do PP nas eleccións á Xunta do 2009 paralizouse a pesar da promesa electoral do Partido Popular de dotar cun centro de día a todos os concellos de máis de 1.500 habitantes. Pasolle a Pili a parte final, porque isto é o que votaches ti, sí, porque máis coñecemento. Unha vez que se rematou o nudo de Curro, bueno, o nudo de Meis, pode chamar, voltaron ao Concello os terreos sobrantes. Entón, no pleno do día 15 de xullo de 2015, solicita desde o Goberno excluir estes terreos do Consorcio Urbanístico Barro Meis. E aquí, bueno, vou citar partes da propia acta do pleno para que vexades que recoñece que non fixo nada por desenvolver estes terreos do polígono. Primeiro, digo, os solos do denominado Polígono Industrial Barro Meis só foron obxecto de desenvolvemento urbanístico no terreno municipal de Barro. Estou citando textualmente. A segunda, os terreos comprendidos en dito solo, SUI 2, refírese aos que tiña Meis aínda desa no polígono, non foron obxecto de desenvolvemento urbanístico mediante correspondente plan parcial. E terceira, solicítase á Deputación a exclusión destes terreos do polígono como obxecto de que sexa o propio Concello que leva a cabo o desenvolvemento destes terreos. Daquela votamos en contra de excluir estes terreos do polígono de Barro Meis. O alcalde dixo que os excluía porque iban a urbanizalos eles mesmos, pero non tiña ningún tipo de proxecto de urbanización, entón, bueno, o BNG votou en contra. Tamén preguntamos pola posibilidade de volver a deixar chamas estes terreos, pero que agora non é fácil devolverlos ao polígono. Hai terreos de sobra, industriais, e agora están traballando para completar o de Barro. Preguntámonos, para que queremos nós eses terreos que ao final nin os urbanizou o Concello, nin plantel de urbanizalos. A maiores desto, a única idea que tivo en todos estes anos foi solicitar no 2016 un espazo sobrante da rotonda de Curro para outra superidea máis que tupose, que sería crear unha área de esparcimento e de recreo que ni siquiera o goberno do PP, amigo del, lle concedeu, nin eso, que esa lei non é. Para o de Vigo, que data é? 4 de 12 de 2016. En principio, o polígono de Barro foi unha obra dos concellos e a Diputación. O Concello de Barro tivo alcaldía do PP, agora ten a alcaldía do BNG, a Diputación pasou de mans do PP a mans do PSOE BNG. Todos foron capaces de se pôr de acordo para conseguir empresas no polígono de Barro. Tanto o PP, PSOE como o BNG. Agora o polígono de Barro ten xa varias empresas instaladas, outras que van a vir, como a de Freud, que sempre vai dar postos de traballo, a fixar xente no Concello de Barro. Mentres, en Meis, estamos sin nada, digamos, non? O alcalde non é capaz de porse de acordo, ni siquiera cos propios do seu partido. Non hai ningún acordo entre administracións que eles mesmos gobernan. E deixou a Meis fora dun proxecto, outro máis, que, bueno, un proxecto que podría ser un proxecto de futuro, crear postos de traballo. Solo ten grandes proxectos fantasmas, como os que dixo aí o meu compañeiro, e é un concello que cada vez está máis despoboado, estando nunha situación, geográfica e que non debería ser así.